Bo día a todos e a todas. Moitas grazas pola asistencia, pola presenza neste acto académico de ingreso na institución de Anxo Angueira, o novo que será o novo compañeiro da corporación. Rodeados de amigos, a veciñanza, este calor humano que nos achegou tamén a alcaldía. Estábamos bromeando entre nós que se seguía chovendo moito, sempre nos quedaba entrar a remo. Pero, afortunadamente, entramos acompañados do remo e das asociacións culturais e demais. Pois ben, este é un acto académico de ingreso na sesión plenaria extraordinaria e pública da Real Academia Galega con motivo da recepción de Anxo Angueira Viturro como académico de número da Real Academia Galega. Grazas tamén a todas as persoas que nos siguen a través da retransmisión en directo que facemos na web da Academia e que neses momentos xa está activa. Ten a palabra Margarita Ledo Andión, que dará lectura á certificación do acordo en que se determinou a celebración da sesión de ingreso de Anxo Angueira. Grazas. Margarita Ledo Andión, secretaria da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 28 de outubro de 2023 adoptouse, entre outros, o seguinte acordo: nomear a Anxo Angueira Viturro, académico numerario desta Real Corporación, para ocupar a vacante producida tras o falecemento de Salvador García Bodaño Zunzunegui. E en xunta da Comisión Executiva reunida o día 19 de xaneiro de 2024, acordouse sinalar a data do 27 de abril de 2024 para a celebración do acto de recepción na Real Academia Galega do académico numerario electo Anxo Angueira Viturro, a que ella responderá en nome da Corporación Académica Chuspato, e a ceremonia de ingreso terá lugar no Auditorio Municipal de Padrón ás 12 horas. E para que se conste, expido o presente certificado na cidade da Coruña o día 27 de abril de 2024. Moitas gracias, señora secretaria, e como é perceptivo e tradicional, agora convidamos aos dous académicos de número máis recentes, Lourenzo Fernández Prieto e María López Sández, que acompañen o académico electo ata esta sala.
por favor, a nosa académica de honra, Catherine Marks, que non sei onde está, porque as miñas gafas... Onde está? Está ali a fondo. Pois que, por favor, que nos acompañe, porque ten unha cadeira... Bueno, aí ven. Ten o cariño, ademais, de acompañarnos á Academia e ao novo académico, Anxo Angueira. Ben, e de seguido pasamos a lectura do discurso de ingreso de Anxo Angueira, que titula "E esa noite e esa aurora, a poética da luz en Rosalía de Castro". No atril. Señor presidente, señoras e señores académicos, autoridades, amigas e amigos. Desde o corazón do século XVIII e da man do Padre Sarmiento, Galicia vive deica hoxe un proceso xeral emerxente e de resistencia á asimilación que ten na fundación da Real Academia en 1906 e presidida por Manuel Murguía unha das súas decisivas conquistas. Por iso, ter a oportunidade de formar parte desta institución é para min a máis alta honra que se me pode conceder, polo que quero, antes de máis, mostrar a miña fonda gratitude e máis o meu firme compromiso de defender sempre o prestixio da Academia, a súa independencia e a proa de horizonte para que foi creada. A honra de hoxe é para min, pero tamén a sinto compartida con toda a miña familia, sen a que non chegaría a ningures. E teño que citar a Lidia Angueira, que puxo todo o empeño e toda a súa ilusión por estar hoxe aquí, e conseguiuno. Honra compartida tamén coa memoria de meus pais, Manuela Adorroxo e Angelito Costa, ela de Laíño e el de Lestrobe, que nos aprenderon con orgullo, a min e a meus irmáns, a lingua en que lles falo, un tesouro extraordinario, particular e público, íntimo, ata nos conmovelos angumiños, comunal, como a Monte e Mailabraña. Honra tamén para os meus veciños da aldea de Manselle, feita de memoria, resistencia e alegría. Hoxe, cos do Valo e cos da Vela, a miña Beizón. E Beizón tamén, señores e señores académicos, por posibilitardes que un acto desta relevancia teña lugar por primeira vez en Padrón, na terra de Macías o Namorado e Juan Rodríguez, a do revolucionario Ruiz Pons e Xosé Hermida, a do alcalde Ángel Baltar e auditor Manuel Barros, a de Beiró Buxán, Nicasio Pajares e Camilo Agrasar, a de Ramón Rei Baltar coa súa eterna gaita a falare ou a do Nobel Camilo José Cela, a de Avelina Buín de Tembra, Octavio San Martín e Máximo Sar, fundadores do Pedrón de Ouro, todos eles dun xeito ou doutro, todos relacionados coa escritora por excelencia padronesa, a poeta da Vila do Sar e desta milenaria terra diria, Beizón, por me acollerdes, na vila e na terra de Rosalía de Castro. Un meniño de obra de 10 anos chegou a Padrón en 1971. Viña da Escola Unitaria de Chanlo, en Laíño. Foi nesta vila que leu por primeira vez algo escrito na súa lingua, os versos gravados na pedra da estatua rosaliana do Espolón pola que pasaba a Rentes para ir á escola de Santiso, camiño do Murgadán. Despois estudou o bacharelato entre as 4 paredes que hoxe albergan este acto e que daquela acollían o Instituto de Padrón.
comprenderán que sinta certa conmoción por tal feito. Foi aquí onde aquel mozo naceu conscientemente ao mundo da formación intelectual e cívica, ao mundo da cultura. Aquel e aquel outros mozos e mozas, Moncho, Marisa, Eusebio, todos, vivían a súa particular e dolorosa metamorfose, xuntando os remuíños políticos e sociais do momento, os que asistían na rúa, cos remuíños de instrucción que aquí, entre estas 4 paredes, tiñan diariamente lugar. Remuíños todos alimentados polo activismo da padronesa Asociación Cultural O Sacho, con García Lapido á fronte, que nos traguía o teatro de Vidal Bolaño e Agrelo Hermo, a música de Suso Bahamonde e Fuxa cos Ventos, a de Antón Seoane con Rodrigo Romaní, conferencias con Beiras, recitais de poesía. Un deles, outubro do 77, contaba con Bernardino Graña, María Xosé Queizán, Xiao Roel e García Bodaño, a quen hoxe teño a honra de tomar relevo na Academia. Compréndese mellor así que a revolución propia da idade, ao xuntarse con aquela convulsión individual e colectiva vivida ao longo dos anos de instituto, deixase nas vidas de todos nós sinais inequívocos e sólidos, permanentes. Disimulen, como diría Blanco Amor, desculpen esta dose de saudade, pero a ocasión así mo exixe se quero ser xusto co lugar no que estamos, cos días aquí vividos e coa lembranza das persoas que aquí me acompañaron e me instruíron. Padrón, pois, tamén é a miña vila, como Manselle é a miña aldea, Laíño a miña freguesía, Dodro o meu concello, a de Iria a miña terra ou Vigo a miña cidade. E foi aquí en Padrón onde escoitei a voz de García Bodaño, pero tamén onde moito despois o coñecín persoalmente cando xa vivía en Lampai, en Beitureira. Señor presidente, señoras e señores académicos, Salvador García Bodaño Zunzunegui foi nado no dinámico e combatente Teis, Vigo, en 1935. Viviu prácticamente toda a súa vida en Santiago, pero a súa fidelidade a Teis permaneceu sempre. Foi por iso que quixo celebrar ali, en 2004, un dos múltiples recoñecementos que lle foron concedidos e especialmente simbólico para o caso, o escritor na súa terra da Asociación de Escritores en Lingua Galega que el axudara a por andar. Tampouco arriou nunca, e nisto fixo como a Murguía, o sangue vasco da súa estirpe materna. Estudante de Dereito, foi un destacado representante da xeración das festas minervais, concurso que gañou no 59. Na súa formación intelectual foron decisivos, segundo el mesmo confesa, Carlos Maside e Ramón Piñeiro, a quen precisamente sustituiu nesta academia. Desde os 60 foi un activista destacado do galeguismo. En 1961 fundou con outros a Agrupación Cultural O Galo de Santiago, participou no Consello da Mocedade e militou no Partido Socialista Galego. Tamén participou na creación de múltiples proxectos culturais que vertebraron e vertebran a Galicia contemporánea. Salvador García Bodaño foi articulista, contista, ensaísta e traductor, pero onde realmente destacou foi como poeta. Así o testemunha toda a súa vasta obra, desde ao pé de cada hora e tempo de Compostela ata a cidade virtual e cantos de ausencia. Desde a Idade Media hai moitos poetas que se apropian dun espazo. Dicimos Martín Codas e chega a Vigo. Falamos de Pondal e ben Bergantiños. Invocamos Novoneira e entra o Courel. Pois ben, Salvador, a paisaxe social, histórica e política da súa pedra e da súa palabra, da Compostela íntima e da colectiva, da diacrónica e da contemporánea. Pero tamén é poeta de poetas, vivos e mortos, con Rosalía á fronte, como é un gran poeta de amor, nos poemas de Amor a Xulia, nos que renace Petrarca, de alba en alba, aínda máis alá da nosa ausencia. Son uns poucos dos grandes poetas que foron, son quen de deixar versos de bronce na historia literaria dun país. Velaquí os de Salvador García Bodaño. Galicia é isto que vai en nós e que nos leva camiño aberto nos sulcos onde todo é por vir e non chega.
Ademais, da honra a García Bodaño, se mo permiten, quero facer mentes de 3 académicos que por distintos motivos non poden acompañarme, pero que hoxe están aquí e onde quer que eu vaya, van comigo. Son estas mesmas 4 paredes unha testemunha do maxisterio de Bernardino Graña, un home que quixo vivir e que nos fixo vivir a aqueles mociños e mociñas que chegábamos a Padrón, de Laíño ou de Lestrobe, de Rois ou Tarajoña, de Estramonde ou de San Lois, de Izorna, de Cordeiro, de Carcasía. A todos nos deixou un poema en Padrón os alumnos do instituto, pero tamén unha marca, como a que os mariñeiros guardeses trazan nos seus aparellos, unha marca que levamos na alma e que nos identifica como fillos da voz e da memoria de Bernardino. En ouro, no courel do seu alto navío de poeta sempre mozo, a levaba o chorado amigo e compañeiro Eusebio Lorenzo Baleirón. E se aquí no instituto, á beira daqueles carballos do Souto Rosaliano, Bernardino encendía e iluminaba para nós as maravillosas noites e furnas, como a fonte sempre manantías da literatura, acolá, no espolón, desde a estatua de Rosalía, debala agora unha enxurrada de voces berrando en Viva Galicia Ceibe e en Moncho Reboiras, porque é o seu cabodano. Coa edición de Con pólvora e magnolias nas mans do meu corazón de 15 anos, vexo a vir incesante con ergueitas, bandeiras vermellas e estreladas. Aquel exemplar serera dun estudante de filosofía e letras co que eu convivía aquí en Padrón, Xosé Luís Cristobo, de Asados e moi de Manuel Antonio, como a Xosé Luís Axeitos, ou como Francisco Fernández Rey e de Cambados e Cabanillas. Pero aquel libro que lín entre a luz deste instituto e as labaradas daquel espolón, marcou tamén para sempre o rapaz de Manselle. Méndez Ferrín, presidente que foi desta academia, será para min, mentres tacholado de estrelas sexa o ceo de Dodro Vello, unha referencia permanente no literario, no cívico e no humano. O seu posterior magisterio, froito do trato, proseguiu o de Bernardino, enriqueceuno e madurouno. Velaquí os meus 2 profesores implícitos, sen os que nunca merecería a honra que hoxe me concede a institución a que eles tamén pertencen. Infelizmente, non pode estar presente ningún deles, nin pode tampouco acompañarme outro académico, o meu irmán Darío Xoán Cabana. Foi entre estas mesmas 4 paredes onde se lle fixo homenaxe nacional ao amigo de Reboiras e da Casa de Rosalía, o anasador da máis alta poesía de Italia e Occitania, a un grande entre os grandes escritores de Galicia. Está aquí, e aquí continúa, guardada con un tesouro no foldo fallado dos nosos corazóns, a súa innumerável semente de mencer. Mentres, a figueiriña que daquela recolleu, súa neta Leonor, onde lle seu falo, medra vizosa alá en Lugo, en Romeán, e medra pacientemente cada día, e cada mes, e cada ano. Benditos sexan un por un, e para sempre todos eles. Ao principio, de crear Deus o ceo e maila terra, era esta unha masa disforme baldeira. As tebras cubrían o abismo e un vento poderoso axitaba as augas. Mandou Deus que houbese luz e houbo luz. As primeiras palabras do libro da Xénese demostran que a poética da luz, organizada sempre de xeito binario, é tan bella e primordial como a propia literatura. Ao longo da historia, o símbolo modulouse vastamente segundo as estéticas e os poetas. E neste paso teño que consignar os primeiros versos que Bernardino Graña nos deixou impresos en Padrón aos alumnos do instituto, aqueles de Fray Luis de León. El aire se serena e viste de hermosura e luz nousada.
A beleza descoñecida, a ignorada armonía, a oculta fermosura, todo estaba naquela luz non usada, como estaba na contemplación con ollos renacentistas e neoplatónicos da noite serena. E aínda está, como nas luminosas noites do cántico de San Juan de la Cruz, o noche amable más que la alborada. E aí Bernardino Graña, que tantas veces nos levou desde as beiras do Sara á ría de Vigo, de Rosalía a Mendiño, explicándonos literatura española, porque a galega non existía aínda, mandábanos luzadas explosivas do xograr bolseiro, das noites eternas ou fugaces, segundo a ausencia ou a presenza do amigo. A obra de Rosalía de Castro inscríbese, como a destes poetas citados, nun contexto, pero tamén nunha tradición e en determinadas filiacións, como veremos. En todo caso, desenvolveu unha poética da luz que acabou por converterse nun signo senlleiro da súa propia figura. La Flor, obra xeralmente desconsiderada, non só non está fora do proxecto rosaliano, senón que é o seu primeiro e seguro alicerce. Para o que hoxe aquí nos interesa é clave o longo poema final, La Rosa del Camposanto. A noite é aquí o decorado necesario para desenvolver unha das grandes estrategias de Rosalía como escritora, a de subverter os modelos masculinos, patriarcais ou mesmo misóxinos. Faino neste caso co mito do Don Juan, que Rosalía aquí contesta cunha réplica ao poema El estudiante de Salamanca de Espronceda, que se reforza no nome da protagonista, Inés, que tamén nos leva ao Don Juan Tenorio de Zorrilla. E desde esta noite de la Flor, propia do decorado romántico, Rosalía iniciou un camiño que se pode considerar coherente. Era 1857, un ano despois do banquete de Conxo e os meses antes del Flagrimal de Baudelaire. A mi madre, tamén subestimada, é de interese certo, sobre todo se temos en conta unha lectura serial, non elexíaca, que nos permite entender a obra poema a poema como retrato das sucesivas fases do do. Nun primeiro momento, xusto tras a morte de Teresa de Castro, nai solteira da Retén, os poemas son tópicos, con rudimentos expresivos e exceso de patetismo, como se a dor da perda aínda recente toldase a capacidade creativa. Pero axiña aparecen os cambios. E aquela primeira aflición, expresada con convencións, deixa paso a unha nova expresión lírica, madura, original e fonda. E entón Rosalía proxecta o do na paisaxe invernal. Ya toda luz se escureció en el cielo, cubriéronse de luto las estrellas. Internámonos así nunha nova noite de dimensión onírica. Ayer en sueños te vi. A nai emerxe desacougante dos profundos tenebrosos nunha baixada inusual aos ínferos humanos. Retrato dunha nova estarrecedora despedida, dun novo e brutal enterramento onde se xuntan o máis amado e limpo co máis infecto, o idílico co sinistro. Aun en sueños tan sombría, la contemplé en su ternura, que el alma con sañadura la amaba y la repelía. Esta xa non é a noite de la Flor, pero ainda hai máis mudanzas e máis poética da luz, dado que na superación final do loito a nai pasa a converterse nunha sombra permanente coa que se convive. Familiar, creo eu, tamén para nós. Que aunque no estás a mi lado e aunque tu voz non me llama, tu sombra, sí, tu sombra siempre me aguarda. Mentre ia escribindo a mi madre, estaba Rosalía tamén madurando nunha pista moi distinta os seus cantares gallegos. A virada cara ao idioma galego era tamén un golpe de leme estético, un orzar en todo cara ao realismo, un novo navegar polifónico que se abría ás singraduras épicas. O prólogo do libro avisa do vento que move as velas, a dignidade política para Galicia, provincia humillada por España, dignidade para a súa lingua, considerada bárbara, para a cultura do seu povo, considerado estúpido, para a súa terra, considerada ora inferno, ora cortello inmundo. A poética da luz acompaña este novo proxecto e ponse de meu e couse ao servizo deste estrutural e vertebrador obxectivo. Cantares gallegos pode entenderse, polo menos en parte, por concretar, como unha contestación
verso por verso, o insultante soneto de Góngora que Góngora lle dedica a Galicia, inscrito nunha tradición que xa contestara Sarmiento, o que comeza pálido sol en cielo encapotado. Pois ben, en Como chove miudiño, poema no que se describe esta terra de Iria desde o alto das torres de Ermida del Estrobe, temos contra ese pálido sol e ese cielo encapotado continuas pinceladas de cor que hinchadiña branca vela. Antromillo verde corre soa. Reincidentes xogos de luz, a San Lois vexo brillando, bañado por tintas puras, e, sobre todo, ese espléndido sol de Italia, sol de amore. Xa no prólogo se fala dos ceos azuis e serenos como os de Italia. Detrás está non só un modelo cultural de paisaxe, senón que tamén un modelo político. Esta Italia invocada por Rosalía é a de Garibaldi, a do Risorgimento, un modelo para Galicia nesta fase histórica que hoxe chamamos Rexurdimento, a mesma Italia invocada anos despois por Murguía nos precursores a través de Sánchez Deus e por Curros Enríquez no Divino Sainete. Pola súa parte, aquela noite que vimos en La Flor desaparecen Cantares Gallegos. Aquel escenario romántico de cartón pedra deixa paso a un teatro máis realista asaltado polo elemento popular, ese espírito do pobo ou Volksgeist de Herder que alimenta o libro e que Rosalía utiliza como pátina, vestimenta ou trincheira desde que disparar o seu pensamento crítico. De aí que agora a noite sexa a noite máxica de San Xoán cos seus rituais ou a noite negra, a noite dos medos, das crenzas e supersticións, unha noite máis cultural ou etnográfica que triunfa no poema do Moucho. Agora ben, no medio da noite, o Moucho, cos seus ollos tizós roxos dos infernos, como se fose o corvo de Edgar Allan Poe, ilumina os fantasmas e os remordementos da muller nocturna e soa, un paradigma, un arquetipo esbozado en La Flor, perfilado aquí en Cantares e maiormente desenvolto en Follas Novas. Pero así é todo, Cantares é un libro onde predomina a luz. Fronte a estas noites están tamén a aurora e a alborada, palabras insistentemente repetidas. Esta alborada de cantan os galos pro día, érguete meu ben e vaite, con longa tradición popular e culta, a de separación dos amantes ao amañecer, en cuxo ronsel citamos a Nuno Fernández Torreol, ou a escena quinta do acto terceiro do Romeo e Xulieta de Shakespeare. Pero a alborada é tamén o nome dun poema realmente extraordinario no que Rosalía executa un exercicio experimental, porlle letra a unha peza instrumental propia da gaita. O resultado é un texto totalmente afastado dos modelos convencionais, desfigurado na súa aparencia, insólito por levar implícita a súa propia música. E aí é onde entra en xogo a poética da luz. De veras, estarrece saber que Antonio Benito Fandiño compón unha alborada para cantaren na noite de Nadal do ano 1812 os presos da cadea de Compostela. Foi famosa e celebrada a alborada de Nicomedes Pastor Díaz. Singular protagonismo ten a alborada na gaita gallega de Xoán Manuel Pintos e é especialmente sintomático que o álbum de la Caridad estea cheo de alboradas, algunha introducida de esguello, como no célebre poema de Francisco Añón. Ai esperta, adorada Galicia, dese sono en que estás debruzada, do teu rico porvir alborada, polo ceo enxergándose vai. Chamaba da Serra de Outes a erguerse con esperanza nos xogos florais da Coruña de 1861. Pois é aí onde se inscribe a alborada de Rosalía, é aí onde executa coa poética da luz a súa reorientación do xénero. Chegado ao final do seu cantarlle a Galicia, a meniña gaiteira lanza un esconxuro que acaba en arenga. Vaite noite e venta aurora, fora a noite de textura e sombras, a noite de meijallos e pesares, a noite secular da escuridade de Galicia. E que as meniñas e a mocidade, velaí a idea de proxecto, esperten e se ergan. Chegou o día, arriba todas
rapacillas do lugar que o sol e a aurora xa vos ven a despertar. Coa alborada ven un novo día, ven o despertar, o rexurdir, o resucitar. Este poema sitúa a Rosalía na liña enunciada, como tantas e tantas outras, polo padre Sarmiento, que lle falaba a seu irmán Xavier dun obxectivo claro: cimentar la resurrección deste muerto país. Esta é a liña seguida despois por Pondal, na letra do himno: experta do teu sono, fogar de Breogán. Pero a alborada de Rosalía, ademais, orixina o seu propio ronsel de alboradas e ten un impacto fundamental na Galicia contemporánea. E cando digo Galicia, digo tamén os territorios de fala e cultura galega. O é o Navia de Antolín Santos Mediante, o Bierzo de Isidoro Andrés Ovalle, as Portelas de Felipe Lubián, ou mesmo a la lonxe o estremeño Val das Ellas que nos descobre Xosé Enrique Costas co valverdeiro de Isabel López Lajas. Velaí a famosísima Alborada de Veiga coa letra de Francisco de la Iglesia e tantas outras que proliferaron xa no século XX, especialmente no período do 16 ao 36, o da nosa verdadeira renacenza contemporánea. E cando o terror fascista esmagou aquel renacer, en Buenos Aires, en a gaita a falare do padronés Ramón Rei Baltar, retrátase aquel tráxico momento. Como? Pois cunha alborada de dor. Lembrando os versos da contestación de Rosalía Ruiz de Aguilera, aunque vimosa gaitiña toque alborada de gloria, eu podo dicirche non canta que chora. A gaita do padronés chora un terrible pranto así, alborada de dor, amargamente titulado. Leí o verso histórico, terrible, definitivo. Unha noite sin estrelas ven cando o día pintaba. Foi ilustrada a gaita falare por Seoane, Colmeiro e Castelao, que non tarda en erguer a esperanza desde o exilio, faino co seu memorable discurso do Día da Patria Galega de 1948. Nel recupera o símbolo da alborada e mesmo expresamente a alborada de gloria de Rosalía, que el titula Alba de Gloria. Si no abrente deste día poidéramos voar sobre da nosa terra e percorrela en todas direccións, asistiríamos á maravilla dunha mañán única. Dende as planuras de Lugo, inzadas de bidueiros, até as rías de Pontevedra, por todas partes xurde unha alborada de gloria. Mesmo na súa longa noite de pedra, Celso Emilio soubo ver a luz e deixarnos tamén un lugar para a esperanza. Ergueremos a esperanza sobre esta terra escura como a quen ergue un facho nunha noite sin lúa. En este punto teño que volver aquí, a este mesmo escenario, ao sol extraño inmenso que nos testou Bernardino aos alumnos do Instituto de Padrón. Este mesmo escenario onde entrou tamén Rothbard Luden co seu retorno a Tagenata. Nas derradeiras liñas entende a protagonista que o seu posto está á beira da organización política revolucionaria e non no posibilismo culturalista. Seredes rebasados. E entón entra a moza na grande fraga de a cabalo ao paso naquela nova e radiante alborada chea outra vez de esperanza, da esperanza de 1971, iluminada por líquidas estreliñas, igual que a moitedume de luciñas e vagalumes de Castelao. En ela volven cantar cos ferreiriños todas as aves do mundo. E teño que retornar a este escenario, a cando aquí se lle rendeu homenaxe nacional a Darío Xoán Cabana, se repartiu en reproducción facsímile os seus mortos porque Galicia viva, impreso por Carlos Díaz nas heroicas edición Roi Xordo de Xenebra en 1973. No texto adicado a Castelao, ao compañeiro Daniel, vemos que a finais do franquismo e logo das folgas xerais de Vigo e Ferrol, a esperanza de renacenza continúa e faino de novo cifrada no abrente de resurrección, como di o poeta, dunha Galicia ceibe. Nunha roxa alborada
sin cabo nin comén. Chamouselle homenaxe a Darío semente de vencer. Que importa que nos maten se deixamos semente de mencer, que é, velaí e recorrentemente, o resucitar de Sarmiento, o espertar de Pondal, a alborada de alegre rotunda esperanza de Rosalía de Castro. A poética da luz é permanente na Padronesa. Ela mesma utiliza no prólogo de Follas Novas. O sol da vida non loce nos seus albores, da mesma sorte que cando vai poñerse tristemente envolto entre as nubes do postreiro outono. Se Cantares era o libro da esperanza, este é o libro da derrota. Quedaba lonxe aquela ilusión da Revolución de 1868 e do sexenio democrático. As páxinas de Follas son fillas da restauración borbónica e, polo tanto, do fracaso do proxecto político de Rosalía Murguía. Fillas do pesimismo que supuxo o desastre xeral da política progresista, demócrata e republicana. Fillas da resposta reaccionaria do goberno de Cánovas. Por forza, a nosa autora ten que utilizar unha nova poética da luz. Rosalía segue empeñada aquí e continúa facendo dun xeito extraordinariamente lúcido na construción do que Xoán González Millán chamou literatura nacional. Agora entran con forza a dor, o adeus, a soidade, a saudade non, de ningunha maneira, nunca. Onde vai que Rosalía era realista. A obra desconcertou a moitos, incluída Emilia Pardo Bazán, pero non a Alfredo Vicenti, poño por caso, que a saudou como que era. Unha obra que achegaba en galego algo original, profundo e grande. Esta achega faise desde o principio, desde a dimensión metapoética de Baguedás. E ben, a luz e a sombra, como categorías antitéticas fundamentais da metafísica occidental, están tamén asociadas ao proceso creativo que aquí se describe. A luz, a ausencia de nubes, lévanos ao espazo exterior e sideral. A sombra condúcenos ao espacio interior e abisal, de onde precisamente nacería a creación poética, ese fondo sen fondo do meu pensamento. Falamos de Follas Novas e xa empezamos con metafísica. Non é para tanto. Hai unha liña que ten que ver coa noite, que nace xa en La Flor e aquí se agranda e se converte en paradigma. Atopámolas neses poemas, algún deles de poderoso impacto, nos que unha muller, sempre só e marcada por remorsos ou desexos, vai ou ben lonxe do fogar, ás veces sometida a un límite, pero sempre no medio da noite. É o caso de Ladraban contra min que camiñaba, un enigmático e particular drama da maternidade suspendida ou estranxeira na súa patria, onde a noite ao pé da Adina de Iria fai aparecer unha santa compaña que retrata a radical soidade da sin lar nin arrimo. Pero a noite tamén é para outro tipo de mulleres, como a proviña que está xorda, ou a que ven de Santiago a Padrón cun chover que era arroiar e chega cansa, pingada e esfameada a súa casa. Retrata Rosalía en Miña casiña meular unha épica social, literariamente invisible, pero diaria e doméstica. A desta muller que non ten para cear, que non é axudada dos veciños, pero que así é todo. Case de milagre consegue facer ese caldo de gloria como a alba e a alborada. Un caldo que a alimenta, a reconforta e a fai feliz. Velaí unha das grandes leccións de Rosalía. Velaí o retrato da estirpe do seu pobo, das mulleres do seu pobo, da noite de tantas e tantas casas da patria humilde. Moitas viudas de vivos e mortos que ninguén consolará protagonizan noites similares, porque é precisamente a noite a que ilumina a súa soidade e a súa angustia, as súas dúbidas e temores. Velaí a que se autoexplica como Penélope ente Cinsoia a miña tea. Cómplice a noite, noutros casos, a muller parece querer rebelarse e fuxir desta condena do seu papel doméstico e pasivo. En poemas de maior intimismo, a noite é querida e desexada. Así o vemos en Meses
de inverno fríos que eu amo a todo o mar, onde se prefire a escuridade do inverno coas súas tempestades e non o sol fermoso de abril. Trátase dunha nova incursión na poética da luz. Búscase a noite e fóchese do día. E entón a noite tamén é vivida e contemplada cos seus astros. Érguese a lúa descolorida, distante espello que retrata a propia palidez e orfandade. Invócanse as estrelas e dentre todas a roxa estrela, ou ti, roxa estrela, que din que comigo naciche, poideras por sempre apagarte, xa que non pudeche por sempre lumarme. Grazas a Martín Pauli e Xavier Pérez Couto, sabemos que esta particular estrela é Marte, especialmente brillante aquela noite do 23 de febreiro de 1837. A roxa estrela é símbolo, coa súa luz esmorecida do triste fado da autora, que lle sirva de consolo a estrela que co seu nome agora ten na constelación de Ofiuco. A poética da luz ofrece outros varios rexistros na obra máis alá da noite. Luz e progreso en todas partes, pero as dudas nos corazóns. Fronte á postura coetánea de Curros, pomos por caso, Rosalía está lonxe da fe cega nesa luz simbólica do progreso, das ideas supostamente redentoras, como se volve facer en Desde los 4 puntos cardinales de las orillas del Sar. De moi distinta orientación son os xogos de luz, agora física, que se dan en Na Catedral, un prodixioso poema escénico. No teatro do interior catedralicio, poboado de luces e sombras, confúndense os humanos coa súa representación pétrea. Os vellos e vellas que morean sentados cos reis e raíñas que dormen nos sepulcros. Todo vive e todo é de pedra. E xustamente por causa da luz, e aquí compre ler o poema coa indispensable guía topográfica de Fernando Cabo e Seguinolaza, as figuras pétreas da gloria cobran nova forza e gozosa vida, como a cobran os mortais espeutros do mesmo inferno. O postremeiro raio da tarde activa a fantasía, pero chegan de repente as sombras e a negrura e todo se enche de fantasmas nun teatro macabro. E fume, pois tiña medo. A luz e máis a sombra xogan tamén un papel decisivo na poética máis dereitamente lírica. O pasado resólvese en luces e sombras, sombras queridas ou odiadas, que en algún caso asaltan asexantes o presente. Por outro lado, o eu caído na tristeza e na desgraza cae tamén nas sombras e nas tebras, como posteriormente en Los Tristes. Almas a cuxos lóbregos antros non chega a luz da vida, o brillo da fe, o faro da esperanza. Pero tamén aquí se acolle un proceso inverso, o da procura das tebras, da sombra e máis da noite. Así o vemos en Cada noite eu chorando pensaba, onde máis e mellor nos lembramos de Novalis ou de Antero de Quental, quero a noite negra, irmán, do desespero, do que a luz matinal, a luz bendita. Ou tamén no poeta do Necker, Willkommen dann, o stile de a Schattenwelt. Sexas entón benvido o silencio do mundo das sombras. Desde entonces busquei as tiniebras máis negras e fondas e busqueinas en vano que sempre tras da noite topaba ca aurora. Só en min mesma buscando no escuro e entrando na sombra vin a noite que nunca se acaba na miña alma soia. E chegamos á sombra das sombras, o poema dos poemas, a negra sombra. Xa Bouzabrei nos explicou que cando penso que te fuches mantén diálogo con outros textos do seu tempo, en especial con El murmullo de las olas de Aurelio Aguirre. O certo é que o motivo da sombra da súa retórica é abundante no romanticismo e na súa liña gótica, visitada por autores de referencia para Rosalía, como Etta Hoffmann ou Edgar Allan Poe. O texto edifícase a partir da fórmula dialóxica que personifica e lle dá un poderoso vigor ao símbolo. O poder e a intensidade da negra sombra maniféstase cunha presenza expansiva e diversificada, total, demoledora.
lonxe de asociar a interpretación da sombra con calquera significado concreto, compre encadrar o texto nunha poética rosaliana global da luz, pero tamén do eu, sobre cuxas novas instancias se indaga. Desde o noso punto de vista, o que fai Rosalía é conseguir unha resignificación da sombra. Xa non é a de Aguirre, a de Poe ou a de Etta Hoffmann, xa non é unha sombra gótica. Rosalía nunca foi dese romanticismo escribindo en galego. Esta nova sombra, extraída daqueles escenarios, opera nun teatro simbólico distinto, realista, onde o eu é tamén un novo eu. Atrás queda a sombra irracional, o fantasma terrorífico, o inquietante espectro. A negra sombra da Rosalía encara e ilumina as complexidades da propia identidade que Sigmund Freud abordaría desde a psicanálise 40 anos despois. Da escisión do eu nace esta especie de rosaliano über-ich, implícitamente disciplinario, que no principio do poema podemos situar nun panóptico de Foucault e que é retratado a través do símbolo da sombra como ese corrector permanente e irremediável contra a liberdade e a independencia do ser humano que todos temos dentro. Pero tal recoñecemento non crea no texto de Rosalía as pugnas esquizofrénicas do eu co dobre que podemos ver no William Wilson de Edgar Allan Poe ou no Odiado Amado de Méndez Ferrín. A negra sombra é o recoñecemento de como o eu consciente está sometido á convivencia con outro seu. E ese é un recoñecemento rotundo, pero non resignado, cheo dun asombro feito non de medo, senón que, como diría Chuspato, de fascinio. Un recoñecemento onde Rosalía soubo facer convivir o escuro enigma da sombra coa súa brillante revelación, selada con exuberancia única na paisaxe fónica final. Ni me abandonaras nunca, sombra que sempre me asombras. E así é que de Rosalía temos, por un lado, o canto alegre e esperanzado da alborada, o canto nacional popular que se acompaña de gaita para activar a confianza e o ledo espertar de Galicia, e por outro, asociada á música de Xoán Montes, esta especie de himno en que se converteu a negra sombra e que se acompaña de orquestra con todos os ventos e cordas, con todos os metais e percusións para que retumbe poderoso como o sino lírico por excelencia de Galicia. Deste xeito, a negra sombra debe abandonar as esferas da subxectividade onde viven presos os nosos corazóns atribulados e acabou sendo tamén un canto que identifica no alto e no baixo a todo o pobo galego. É en las orillas del Sar o cume tal vez máis alto da lírica en castelán do século XIX, sen deixar de manexar as mesmas coordenadas xeográficas, políticas e líricas dos seus libros en galego. Poida que en algún momento quixese chamarlle postrimerías para dar conta do acabamento, da finitude, da lírica terminal que coa morte goberna esta obra chea de crepúsculos e sepulcros. Pero ao final Rosalía preferiu inscribirse na súa terra e levar o seu río da vida, o seu humilde Sar, ás alturas líricas dos grandes ríos literarios como fora antes o Nécar de Friedrich Hölderlin ou serán despois o Sorga de Renechar ou por imitación da propia Rosalía o Duero que corre e pasa e sueña de Antonio Machado. Orillas del Sar, o poema inicial que a título e publicara o padronés Manuel Barros no seu periódico de Buenos Aires é un bo comezo para situarmos as grandes claves da obra en relación á poética da luz. Cando foi publicado, en decembro de 1882, Rosalía levaba uns meses vivindo na Matanza. Pero o poema, compre dicilo unha vez máis, ten unha lógica xeográfica e literaria, como outros moitos desta obra, que só se explica se temos como punto de referencia as torres de Hermida de Lestrobe, onde viviu Rosalía desde o 80 ata ben entrado o 82 e onde tivo un dos máis fecundos períodos literarios de toda a súa traxectoria.
Aquí tamén concibira aquel como chove miudiño. Volvemos á mesma fiestra e á mesma terra, pero agora aquel seu sol brillante cos múltiples xogos de luz e cor que contestaba os desprezos de Góngora tórnase distinto en todos os sentidos. O sol é o mesmo, pero aquelas memoriñas cariñosas non acoden ao conxuro, polo que a atracción da terra invita a deixar a casa, a fiestra, o interior da cova e a baixar. Represéntase entón unha nova cartografía. Desaparecen aqueles topónimos que eran un recoñecemento orgulloso da propia terra. Laíño, Lestrobe, Padrón, A Ponte, San Lois, Arretén, Adina, Valga, Campaña, Caldas, este Souto no que estamos. Agora písase unha terra por camiños vellos, na que aparece o padrón suburbano, a Trabanca, cuxa cita é unha flor para Manuel Barros, pois é o barrio onde el nacera. Unha serie de microtopónimos, a Presa e a Torre, que rematan a la lonxe, xa na freguesía de Seira, en Rois, en Fondóns, nome que é clave desa natureza íntima e non pisada, alternativa, a que se dá unha dignidade literaria insólita. Presidida polo permanente Miranda altivo, Meda, pros non padroneses, a fermosura da veiga de Padrón e Iria xa non é a mesma. Perdió su azul tu cielo, el campo su frescura, el alba su candor. Que lonxe aquel ceo azul, la senadina, que lonxe aquel sol de Italia, sol de amore, que xélido aquel calor dun sol amante. Neste meu ocaso, quero volver como a toupeira á miña cova de sombras e de tebras. Tornemos, pero xa non hai regreso al Lestrobe. O poema deixanos finalmente sen retorno, sen casa e sen luz, sen sequera sepulcro, no deserto. Hai ecos evidentes de follas novas. Volved, ó noches del invierno frío, nuestras viejas, amantes de outros días. Pero agora a poética do adeus tórnase poética de finitude e unha luz aínda máis apagada acompaña esta mudanza. Por outro lado, ollas agora máis que nunca para o ceo. Unha luciérnaga entre el musgo brilla e un astro en las alturas centellea. Rosalía colócanos entre estes dous ínfimos focos de luz, inmensos abismos que nos orientan en sentidos contrarios para cuestionar tanto o pensamento materialista e la ciencia como a propia religión e a súa dimensión espiritual á hora de darlle resposta ao sentido da vida. O paso do tempo e as súas dualidades e dicotomías que son as da sociedade e as da vida, exprésanse con símbolos de luz. E, de novo, volve levarse desde o eu a unha visión cósmica que une os seres humanos e máis os astros. Eles, que nos parecen luces permanentes, tamén, de xeito inexorable, hacia su fin caminan. Todo pasa, todo flúe, nada permanece. O tempo infinito é ilusión bienhechora de inmortal esperanza, cual as que el hombre inventa. En a clausura as sombras, esas dúas enigmáticas sombras, como se fosen tiradas da caverna de Platón, que son proxeccións do eu e que camiñan diante incesantemente, perseguíndose sen encontrarse en deixamais. Sí, continúan as sombras, pero compre falar dunha nova, dunha sombra máis física, da sombra benefactora e mesmo ás veces gozosa que nos proporciona o bosque, o elemento vegetal, a carballeira. Faino en Los Robles en Jamás lo olvidaré. Textos de primeiras forestalistas e ecolóxicos, pero que resultan profundamente cívicos e nos que Rosalía, como noutras veces, volve a asumir a posición do que era escritora nacional de Galicia. Foi el hacha implacable en Los Robles que destruíu un estadio ideal no que había unha relación equilibrada do ser humano cos bosques, cuxa explotación estaba asociada á subsistencia humana e a alimentar alrededor do lume da madeira e da lareira ese mundo idílico. Foi esa machada do aire que destruíu unha natureza harmónica tanto como fermosa e libre.
O regreso das carballeiras viría a reparar esta ecoloxía como símbolo da rexeneración da patria en clave celtista. E velei que a súa sombra é indispensable nesta nova épica. Torna, roble, árbol patrio a dar sombra, cariñosa a la escueta montaña, donde un tiempo la gaita guerrera alentó de los nuestros las almas. O caso de Jamás o olvidaré é similar, pero agora denúnciase, aínda que veladamente, o interese e a autoría particulares dunha corte específica, sen nomeala brutal. A carballeira de Conxo, á beira do Sar, é tratada como un monumento, como un sagrado recinto cuxa corta é unha profanación sin nombre para falar no código religioso de a quen veladamente se acusa, o cardeal Pallá. E a sombra, a cariñosa sombra, é un sagrado valor deste monumento natural, concepto pioneiro do ecoloxismo. Esas selvas agrestes, esos bosques seculares e hermosos, cuyo espeso ramaje, abrigo y cariñosa sombra dieron a nuestros padres, fueron siempre de predilecto amor, lugares santos que todos respetaron. A corta supón igualmente a perda de todo un ecosistema de aves e plantas, pero tamén a doutra especie animal, o ser humano, pois era ali onde as persoas buscaban un refuxio e unha sombra, todo por tierra e asolado todo, ya ni abrigo, ni sombra, ni frescura. Pero sen dicilo, o bosque de Conxo era para calquera lector contemporáneo, sobre todo, un monumento histórico, literario e político. Alí se celebrou o banquete de Conxo para lembrar os sucesos revolucionarios de 1846. E aínda alí naquela carballeira estaba tamén a primeira novela, Desde el cielo, de Manuel Murguía, como estaba a última, de Rosalía, El primer loco. A carballeira de Conxo acollera na súa sombra protectora, como vemos, obras e sucesos vinculados a toda unha xeración e a todo un luminoso proxecto revolucionario e galeguista. Mesmo con seguridade, a partir da correspondencia que coñecemos, era arrimo de memorias amorosas da parella. A corta da carballeira destruíuno todo, todo. Pero jamás lo olvidaré, que es el silencio hermano de la muerte. Y yo no quiero que mi patria muera, sino que, como Lázaro, Dios bueno, resucite a la vida que ha perdido. Velei, xusto agora, a sombra é máis la resurrección, o espertar, a luz da alborada, situadas na mesma banda, xuntas, fronte á corta destrucción e silencio, a memoria e a denuncia, a reforestación, a literatura. Por iso a obra de Rosalía, verso a verso e libro a libro, é un bosque centenario onde medran vizosos e se renovan teimudos e resistentes coas súas múltiples, benefactoras, gozosas sombras, os carballos da resistencia, os carballos da dignidade, os carballos do futuro de Galicia. E remato. A poética da luz foi tan determinante en Rosalía que condicionou para sempre a visión que da autora nos deixaron outros poetas e escritores, comezando polo propio Murguía. Para él, antes da súa muller, unha noche reinaba en el cielo literario de Galicia. O retrato poético fundacional de Curros é ben ilustrativo. Do mar pola orela mireina pasar, a frente unha estrela no vi con cantar. E vina tan sola na noite sin fin, que ainda recei pola prova da tola eu, que non teño quen rece por min. Sobre esta poética da noite e da alborada edificaron os seus textos Lorca, Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Pimentel, que faz na serán que está esmorecendo sempre. Ou unha noite que ende xa máis rematará, ou no Boneira, a casa, o val, a patria humilde, nosa patria pola que ti clameas, furando a noite. Xoana Torres, pola súa banda, deixounos un poderoso poema rosaliano, aínda máis íntimo e particular, senlleiro.
Foi Xoana Torres o elo fundamental entre Rosalía e as xeracións máis novas de escritoras e poetas que, polo xeral, interpretan a Rosalía tamén noutras claves, especialmente a feminista, pero sen esquecer motivos como os da sombra. Ti és para min o lombro dunha sombra onde todo resulta perguntado. Salvador García Bodaño volve ao motivo da noite da alborada con ese mínimo brillo do vagalume, chantado no silencio do monte. Algo similar nos deixou Darío Xoán Cabana na súa invocación a Rosalía. Invoco a luz escura do teu nome, fronteirizo da noite. Bernardino Graña fixo de Rosalía máis como mascarón de proa dun navío fantasma, o faro que ilumina as tebras do horizonte cos seus ollos abertos, furando as sombras. Nun poema moi pouco coñecido, publicado no libro de Pascua de 1971, Méndez Ferrín titula Laio de morte por Rosalía no Padrón. En todo caso, eu acudía á instrucción nestas mesmas 4 paredes, naquelas mañas mozas, cunha alborada que aínda levo comigo no peito. A alborada do caldo insumiso e das cabezas alzadas. A devoto por vós, Rosalía, Pondal Faraldo, versos da alborada con pólvora e magnolias cos que me criei. Señor Presidente, señoras e señores académicos, autoridades, amigos, familiares e amigas, non hai maior honra para min que formar parte da Real Academia Galega. Tamén o é facelo desde a cadeira que antes ocuparon sucesivamente Manuel Báñez Fontenla, Ramón Piñeiro e Salvador García Bodaño. Pero aínda máis se cabe ler este discurso de ingreso na miña terra e na miña vila, á beira do Sar. Lelo aquí, neste mesmo espazo que hoxe, diante de persoas que teño na máis alta consideración intelectual, cívica e afectiva, gozosamente asaltaron polas fiestras da memoria tamén amigos, referentes, mestres. E, finalmente, podendo escoller por tema algunhas das paixóns que me testou aquel alumno deste instituto. A literatura, Galicia e Rosalía de Castro. Beizón. Ben, o acto non rematou aínda e haberá de máis ocasión de darlle todo o cariño que merece o noso novo académico, porque de seguido ten a palabra a nosa compañeira Chus Pato, que dará resposta ao discurso de Anxo Angueira en nome da Real Academia Galega. Chus Pato. Dou resposta ao discurso de entrada na Real Academia de Anxo Angueira Viturro. Leva por título O Chévrole do Camoiras e a palabra resurdimento.
excelentísimo señor presidente da Real Academia Galega, señoras e señores académicos, autoridades, amigas e amigos que participades neste acto. Sabémolo, a biografía dun autor é a obra que construe ao longo da súa existencia. Sabemos tamén que a función autoral non coincide sen resto coa persona que o soporta. Diríamos que un escritor ou unha escritora, ao igual que un rei, ten dous corpos, dúas biografías. Será breve a parada, pero heime deter na vida do pícaro, do rapaz e do mozo que nace en Manselle o 13 de xaneiro de 1963. Quizais o escritor naceu polas mesmas datas en Sarnanselle. Manuela Rodríguez Reboiras, bisavoa do novo académico, deu á luz 3 fillos, Ramón, Manuel e María. Os 2 varóns marcharon moi noviños para América. Os 2 regresaron con fortuna a principios dos anos 20. Un estableceuse na aldea, construíu casa nova e montou con outros socios unha cooperativa de leite. O outro ergueu unha casa para a nai e a irmá e proseguiu a súa vida en América. A filla de María, Manuela do Roxo, abriu os ollos no 1924. Manuela é a nai de Anxo. Vemos, pois, como a liñaxe materna do novo académico é labrega e emigrante. No 1936, Ramón, o tío avó, que era republicano, viuse forzado a abandonar Galicia. Na novela, en Pensa Now, poderemos rastrexar as pegadas destas persoas. En todo caso, será a nai quen lle transmitirá ao futuro escritor e como parte da lingua materna o coñecemento da emigración e da represión padecida pola familia, así como a manda de escribilas nunha novela. Manuela viaxou en diversas ocasións a Argentina e ao Perú, viaxes que son moito máis comuns do que se pensa para as mulleres galegas nesta época. Voou por primeira vez a finais de setembro do 65 e regresou no febreiro do 66. Anxo era un meniño de 5 anos e viu baixar do coche a súa nai cunha bicicleta verde de cadro marca Honor con neumáticos brancos. A bici era para il. Mercara a súa nai a bicicleta en Padrón no taller de Avelino Saleiro, curmao do seu pai, da estirpe dos Angueiras, famosos ciclistas nos 60. Angelito Costa naceu en Lestrobe no 1917. Orfo de nai e de pai, tivo que gañar a vida xa de rapaz e termar xunto coa irmá maior dos que viñan detrás. Foi chamado a filas no 37, combateu no Ebro e na fronte de Guadalajara, foi hospitalizado 2 veces, unha por conselación dos pés e a segunda por ser ferido en combate. Contra a fin da guerra, foi preso en Monterrubio de la Serena e formou parte dun batallón de traballo na aldea de San Benito, provincia de Ciudad Real. O frío, os corpos conselados, a violencia da guerra, física e psicolóxica, formaron parte da memoria do futuro escritor. Conmovedora, chega ata o presente dos seus días. Manuela e Ángel coñecéronse en Laíño nas festas dun verao. Tiveron 8 fillos, 4 mulleres e 3 homes, e hai que contar tamén unha meniña falecida aos 4 meses, en 1964. Dos 7 irmãos estudaron o noso poeta e Maruja. Maruja foi monxa das Doroteas e misionera en Perú. No poemario Palmeiras Piureiros dedícalle un intenso poema titulado Cuntur Basi, Casa do Cóndor. Maruja foi para o poeta a casa das letras, das viaxes e da política, da teoloxía da liberación, do contacto con Camilo Torres e a poesía torrencial americana e a poesía de vanguardia americana, ese continente. Maruja será, pura será a irmá
que acollerá en Asados ao pícaro de 5 anos para que comence os seus estudios e despois en Padrón. En Asados, coa profesora Flora, aprenderá as primeiras letras, xogará na horta das Cerdeiras, a horta de Manuel Antonio, e aprenderá a nadar na praia da Torre. Estuda os primeiros cursos da ESB na unitaria de Chenlo e continúa este ciclo e o bacharelato en Padrón. Para ela, que faleceu cedo, para Pura, é a Elesía, o mar e o río do regreso, que pecha o valo de Manselle. Vive con Pura, como xa indiquei, e comparte casa co irmão do seu cuñado, o estudiante de Filosofía e Letras Xosé Luís Cristovo, que terá unha influencia decisiva no rapaz daqueles anos. Xosé Luís pon ao seu dispor todos os seus libros. Ánxole, Con pólvora e magnolias, O estranxeiro, A náusea, de 4 a 4, Fírgoas, de Manuel Luís Acuña, Le Moravia, Cela, Valle, Machado, e escoita as Cantigas de Maio, de Xosé Afonso, e Rosalía de Castro, de Amancio Prada. Son os anos do Instituto, os anos da amizade con Eusebio Lorenzo Baleirón, con Ramón Fernández Reboiras e Marisa Covas Gómez. Son os anos das palabras e dos profesores que marcan, así as de María Josefa, profe de literatura. Ti vales para isto, para declamar, sabes facelo e aprendes de memoria con facilidade os textos. É o ano, o de segundo de BUP, do primeiro premio. Titulouse o estudo Medicina Popular en Galiza, escrito baixo a proposta de Xosé Manuel González Reboredo, profesor de Historia, para competir no primeiro concurso Taboada Chivite. Gañou o noso rapaz 500 pesetas, unha fortuna, e foi convidado a pronunciar unha conferencia no Instituto do Padre Sarmiento. O futuro escritor enviou unha carta confesando ser de obra de 15 anos e que non se sentía quen para impartir unha conferencia. Son os anos nos que, como Ángel José Angueira, asina un especial sobre educación para a edición local del Correo Gallego e varias entrevistas. Os anos da Asociación Cultural O Sacho, da militancia en Erga e dun paso breve pola UMG. Anos nos que, con paixón, descubre que o idioma no que falou desde pícaro pode escribirse e conta cunha literatura de seu. Os anos nos que a decisión está tomada, se por il fose, sería escritor. Nunca deixou de traballar en todo ese tempo. De picariño, como todos, xogou ceibo por Mansella adiante e axudou, como cumpría, a Manuela do Roxo nos seus traballos. De rapaz, na drogaría de Pura, como recadeiro, nas oficinas e de mozo de reparto por toda a bisbarra. Cando chegou á universidade, estudou e traballou os 5 anos de carreira, que foi a de Filosofía Hispánica, con especialidade en galego-portugués. Velaí está ese mozo, beira da estrada de Padrón Santiago facendo autoestop. Vai para as clases, vaise examinar, é o seu 5º ano. Volve, rematou a carreira, e xa o profesor Anxo Angueira. Asiña será tamén o poeta, o novelista, o teórico, o crítico, o articulista dos xornais, o presidente da Fundación Rosalía de Castro. Mirádeo aí, hoxe, 27 de abril, o académico da Real Academia Galega. Ata aquí. Ata aquí, os restos mortais do autor. Imos en adiante coa obra. Se eu tivese que lesir unha palabra para definir o corpo letrado de Anxo Angueira, non dubidaría. A palabra é resurdimento. Ocupareime despois de todo isto. Adianto tan só que por resurdimento imos entender aquí os 20 anos que van de 1916 a 1936. Achegarémonos a esta matriz a través de 3 intentos: un poema, unha novela e un ensaio. O poema. Palmeira do Señorito
É o primeiro texto de Palmeiras Piureiros, poemario publicado no 2021 e o máis recente do poeta. Como sería un exceso lervos as 13 páxinas que o compoñen, farei spoiler. A gran protagonista desta magna elexía non é outra que unha Phoenis canariensis atacada, como tantas do país, polo bicudo vermello e próxima á súa desaparición. E alo vai o poema facéndose cargo de todos os eoas, que é como lles chama o poema aos que emigran. Entre eles, e a comenzos do 20, o pai do señorito, que regresa con fortuna para redimir foros, mercar terras e toda clase de bens. Reproduce nos seus investimentos a fortuna e a economía dun pazo. Terá 2 fillos. Un chegará a Coengo, en Santiago, e o outro exercerá a medicina na aldea que o viu nacer e administrará o capital. E este, o señorito, que implantará 2 palmeiras, das que sobrevivirá na actualidade do poema unha delas. Se os emigrantes reciben un nome pontaliano, a cronoloxía do poema usará eventos literarios. Nacerá o señorito no ano no que se publica El caballero de las botas azules e dará conta da súa vida ao tempo que Otero Pedrallo profire o seu discurso na Pascua de Padrón no 1957. E corre o século XX, e corren os 20 primeiros anos do 21 polo poema adiante e por unha aldea da terra de Iria. E alo van no barco os mozos e oas para Buenos Aires e retornan e invisten a súa fortuna nun proxecto exacto o do tío avó de Anxo Angueira. E a aldea de Sernanxelle comenzou a ser coñecida como a aldea rusa. E conta xa cunha cooperativa e conta con... E claro que sí, como non, chega o golpe de Estado e ao van para Buenos Aires, para o exilio, os que xa non son tan mozos e non volverán a Manselle. E estamos xa nos anos 60 e soben os avións, as mozas e mozos para esa terra de promisión que se chama Europa e unha meniña vai cantar en Suíza Internacional en galego e Xosé Luís Méndez Ferrín, que foi por algún tempo presidente desta academia, poñerá Meniña e canto dentro dun poema. Reclamo a liberdade para o meu povo. O señorito, onde vai ir, xa fomos ao seu pasamento, pero unha das palmeiras loce tal e como locen as palmeiras todas, Axis Mundi, que comunica os ceos coa terra. E entón, cando o poema anuncia que chega a zona lírica e proclama a Phoenis canariensis, escudo e brasón da aldea rusa, e o poema converte os seus versos en antoloxía de palmeiras, as de Baixeras, as de Otero, as de Xoán Rodríguez de Padrón, palmeiras de dáctilos e dátiles, palmeiras de Amóns Tutuola, dos Yorubas, da Xiamanxé, de Xorxe Amado, de José Martí e Guantánamo, de Walcott. Palmeira que enserga as torres de oeste, que ouve na aira comunal os manlles e as máquinas de mallar, que veo encher e devalar das marés do mar de Iria, as alegres alboradas e as noites de inverno frías nas que se escoita o mar de Corrubedo en Laíño, igual que nas comedias bárbaras. E non podía faltar Sarmiento camiñando polas corredoiras, que tamén ve a nosa palmeira. Escribo unha palmeira mentras morres, malpocada palmeira do señorito. E vai a cuarta vaga migratoria, esta xa no 21, e non sabemos se volverán ou non os nosos fillos e fillas de Londres, os novos expatriados morriñentos. Se tivese que definir o poeta que é Anxo Angueira, diría: "Ile aquel que permitiu e apostou a vida para que un valo comunal fose erguido, para que unha palmeira sesa testemunha do transcorrer da historia nunha aldea atlántica, para que un galeón, o rei do mar, resucitase e viva nas páxinas do poema." A novela. Sernanxelle, San Martiño
24 de 1935. Querido fillo Ramón. Así abre o primeiro capítulo. Unha muller, dítalle a María, filla de seu, unha carta para seu irmão, emigrante en Buenos Aires. Están na cociña e mentras amasa dúas empanadas, unha de tranchos e outra de anguías, e máis un bolo enorme, vai contándolle o ausente o presente das cousas. Pensa Now é unha novela de presenzas e tanto ten que sexan humanas, escrituras, automóviles, segadoras, pistolas, edificios, casas, palmeiras, montes. Todos son protagonistas, todos están vivos e son reais. Por vivos, entendemos, tratándose de humanos, que por baixo das roupas viven e hai corpos. Que se leemos como se fai unha empanada, non podemos evitar o degoiro de xantala e vémola, tocámola e cheirámola. E todo sucede in media res, como sucede na vida, como se esta escritura non puidese ser nin correxida nin ensaiada. Flúe como flúen as horas e os días, preséntase o que se presenta e as persoas fanse xustiza a se mesmas. Loitan pola existencia como se estuveran imbuídas polo que Spinoza chamou conatus, ou tivesen por carácter as paixóns ledas que as fan medrar. Existen, desean existir, son. Pensa Now, xa o comentei, é unha novela de presenzas e non xerarquiza entre as entes humanas os monumentos xeográficos ou o espléndido reino vegetal que configura o río e as súas veigas, brañas, trebedais e o senfín de vida que ali se crea. Mesmo a narradora ou narrador, nada sabemos do seu xénero, non se distingue xerárquicamente da mao de 5 pesadas garzas reais que verá cruzar o ceo amaro cando despunte un día que ha de ser definitivo para il, para todos e para todas. Igual ocurre no trato que se lle dá á infancia. Pícaros e pícaros xorden nesta páxina ou naquela outra coa mesma pasión que as persoas adultas. Olládeos en ir máis lonxe aquí, fanlle coro o coche da cooperativa ao saír da escola e como se maio fose eterno, cántanlle a copla o mallo. O mallo é o camión da Unión Cooperativa de Produtores de Leite de San Xián de Laíño. Por iso, Xavier Cordal, na recensión A cifra dourada que escribiu sobre a novela, consigna: un dos protagonistas significativos de Pensa Now é o coche da cooperativa rural e unha das apoloxías da obra é a apoloxía da modernidade, modernidade verdadeira, porque tira coa miseria dos humildes. Por iso, a páxina 115 remata deste xeito: experimentan os labregos conciencia, experimentan, en clara alusión ao libro Labregos Conciencia, cuxo autor é o historiador e académico Lourenço Fernández Prieto. Na lingua atoparemos outra das grandes presenzas. Na recesión aludida antes comenta Cordal que crítica e público acolleron a obra con gran éxito, como merecía, aínda que alguén lla puxo tachas extrañas, que era dialectal, que era de léxico infranqueable, disque. E non podía faltar o amor, as palabras de amor que se dan entre sí María e Amaro. Vémonos, dille Amaro a María, no mitin da Pasionaria. Disémolo, na aldea rusa vívese o tempo do resurdir, o tempo da construción do edificio da fábrica de lácteos da Unión. No centro do lintel, a chave, 1936. Hai un tempo que a nai de María non ten xa quen lle escriba as cartas e chega o día no que dita a carta derradeira. Non veñas, Ramón, non veñas. Viñeron os lobos e andan pola aldea de porta en porta. Non volvas nunca, meu fillo. Gárdate de volveres, Ramón. E xa non resta máis que mirar polos ollos de Amaro e ver por entre os xuncos o intre no que Ventura, o da falanxe, bate coa pistola no rostro do Camoiras, xa ensanguentado, coas mans atadas ao lombo, e como Ventura
prende o chébrole do Camoiras e pásalle por riba e sepáralle a cabeza do corpo. O Ventura, o da Falanxe, pasando as rodas e todo o peso do automóvil, a palabra sobre a palabra resurdir, o resurdimento, separándolle o resurdimento, a cabeza do corpo. Escena esta, increíble, que chama a berros pola directora ou director de cinema que poida e se atreva a filmala. O ensaio. Se unha consultora realizase unha enquisa entre as persoas que asistimos a este acto e preguntase que entende vostede por resurdimento, un tanto por cento elevado, habería de coincidir na resposta. O resurdimento é un movemento literario do século XIX que conta como poetas principais Rosalía de Castro, Eduardo Pondal e Manuel Curros Enríquez. Se a continuación preguntasen que entende vostede pola palabra resurdimento, ese mesmo tanto por cento habería responder que resurdir é renacer logo dunha época escura. E velaí temos a dinámica. Resurdimos literariamente logo de séculos que necesariamente foron escuros porque no idioma noso carecía de escritura, é dicir, carecía de literatura. Que acontecería se de súpeto soubésemos que no século XVIII sí existiu literatura escrita en galego? Que acontecería se considerásemos como literatura galega aquelas escrituras que usan o castelán pero sen as que non podemos comprender o acontecido nesta etapa que coñecemos como provincialismo? É dicir, que acontecería se suspendésemos para este tipo de obras o criterio filolóxico? Que acontecería se nos decidísimos a considerar a importancia do coloquio de 24 gallegos rústicos 1746 como obra de primeiro rango literario e non só lle concedésemos valor seguindo o criterio filolóxico, é dicir, valorando por riba da literatura, as glosas? Como sería unha historiografía literaria galega que considerase que os nosos poetas non son románticos ou, cando menos, non aplicase o concepto romanticismo seguindo as directrices dunha historiografía que quere a poesía galega como subordinada da metropolitana? No 2013 viu a luz o libro Das copras de Sarmiento aos cantares de Rosalía de Castro, cara a unha nova periodización do resurdimento. E no 2019, resurdimento, a palabra e a idea, asinados ambos os dous por Anxo Angueira. Ao longo das 259 páxinas do último, o profesor escribe unha crítica de historiografía literaria galega contemporánea e cuestiona a periodización que se ven manexando. Naturalmente, non é esta a ocasión de acometer aquí un diálogo con tan magna e complexa obra, pero sí lerei algunha das súas conclusións. Con estas palabras que leo a continuación, pecha o libro e as conclusións. O noso autor. Na análise do período contemporáneo debemos partir de Sarmiento, pero Sarmiento non é un fío solto. Antes del estaban outros, como Salvador Francisco Roel, autor do Entremés gallego de 1707, e despois viñeron Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruíme, 1698-1777, e quen lle retrucou os seus petitorios cas 50 décimas. Veu Francisca de Isla Losada, 1734-1808, e o autor dos 700 versos do romance da Urca do Santo Antón, 1777. Viñeron Xosé Andrés Cornide Saavedra, 1734-1803, e Xoán Sobreira Salgado, 1745-1805, o padre Sobreira. O frade Bieito concebiu e enunciou o proxecto da resurrección para Galicia que logo metafóricamente desenvolveron Añón,
Pondal, Murguía ou Rosalía de Castro. En consecuencia, así o consigna o investigador, parécenos evidente que compre por en cuestión o corte tallante entre os denominados séculos escuros e resurdimento. Podemos establecer períodos, aínda que para nós o lóxico sería falar da literatura do XVIII, do XIX e do XX, como se fai nas historias da literatura da nosa contorna. Mesmo tamén podemos chamarlle a un dos períodos que establezcamos resurdimento. Agora ben, por resurdimento temos que entender o verdadeiro momento no que Galicia viviu conscientemente un período de renacenza, autodenominado ademais como resurdimento. É o que se inicia coas Irmandades da Fala e remata co alzamento fascista do 1936, a non ser que comprendamos todo o proceso que vai desde a súa iniciación polo Padre Sarmiento ata os nosos días como un resurdir, como un estarmos resurdindo. Antes de rematar, confesareivos que hubo un intre no que tan asustada estaba ante a enormidade de escribir esta resposta que ollei de novo a película de Scorsese, Un dos nosos, por mirar se atopaba nela algunha axuda. Evidentemente, en nada coincide a época, nin os ambientes, nin os protagonistas do filme coa situación que hoxe nos convoca. Unha vez finalizada a escritura, volveu a min a pregunta: é Anxo Angueira un dos nosos? Unha amiga lembroume unha brincadeira que corría entre a equipa de filmación da película Excalibur. Tiña que ver co minguado presuposto para as escenas de combate. Eiva que se solucionou envolvendo en néboa a escaseza de extras. A amiga comentou que se cadra os nosos, as nosas, estaban tamén envolvidos na néboa e por esa razón non os distinguíamos ben. En todo caso, a resposta á pregunta é afirmativa. Sen dúbida, Anxo Angueira é un dos nosos. Porén, a interrogación teimuda bateu en min de novo. De que nosos é un Anxo Angueira, poeta, narrador, profesor, presidente da Fundación Rosalía de Castro? Sesa cal sesa a resposta, benvido, Anxo, a esta que xa é a túa casa. Benvido, irmão, saúde e terra. Grazas, Chus Pato, pola atinada resposta, pola intelixente intervención. E agora pasamos a proceso de recibir formalmente xa ao noso novo académico, Anxo Angueira, e ademais entregarlle o diploma e a medalla da corporación. Se nos acompaña.
Chegamos ao final do noso acto. Benvido, Anxo Angueira Viturro, á túa casa. Moitas grazas polo teu traballo e benvido, como dixen antes, que xa o anunciou así a nosa compañera Chus Pato. Unha honra tamén para todos nós recibir a Academia o escritor, narrador e poeta, profesor, crítico, ensayista, editor literario, estudoso das nosas letras, moi especialmente, como aquí se dixo, da figura e da obra de Rosalía de Castro, mais tamén da significación do Rexurdimento e autores contemporáneos, traductor, activista da nosa cultura, presidente dese patrimonio nacional que é a Casa da Matanza, residencia derradeira da familia Rosalía Murguía e hoxe casa de todos os galegos e galegas, moi inteligentemente xestionada dende hai anos. Unha honra, repito. A nosa compañeira de corporación, Chus Pato, fixo unha cumprida exposición da biografía e os méritos do novo académico a quen recibimos con toda a nosa admiración e cariño, conscientes de que a súa incorporación ven fortalecer os recursos intelectuais que humanos tamén a prol da nosa cultura e a nosa lingua, ben necesitada de todas as vontades, intelixencias e traballos. Os méritos e o currículo do novo académico son unha garantía desa contribución que Anxo Angueira ven desenvolvendo dende hai tempo, ali onde tivo e ten oportunidade, tanto na creación literaria e no estudo crítico, como na dinamización e o activismo, como dixen, non é un descoñecido para ninguén de nós. Recibimos, ademais, nestas terras rosalianas, o autor de Pensa Nao e o Valo de Manselle, que tanto gababa e admiraba o seu amigo Darío Xoán Cabana. É autor de outros tantos textos de creación que amosan un universo orixinal e unha lingua literaria extraordinariamente rica, poderosa, fondamente arraigada nestas terras de Iria. Nestas terras rosalianas alimenta o seu espírito e intelixencia o novo académico, algo que os seus amigos e veciños tamén recoñecen, como veñen demostrando. Non hai máis que observar a convocatoria cualitativa e cuantitativamente que este acto concita. Para a Academia, repito, é unha honra compartir ca veciñanza e cos amigos e amigas un momento tan sinalado. Parabéns, pois, ao novo académico Anxo Angueira, e benvido a esta casa que é a túa. Ben, non quero despedir este acto sen agradecementos, sen os agradecementos. A presenza e o cariño e a atención, en primeiro lugar, do alcalde de Padrón, Anxo Rei, e a xenerosa colaboración do Concello para podermos celebrar esta sesión plenaria extraordinaria da Real Academia Galega no Auditorio Municipal. Non podía ser noutro sitio. Dende o primeiro momento así o pensamos e o feito de que o novo académico escollese o tema tamén era previsible. Non podía ser outro tema que a luminosa presenza de Rosalía de Castro aquí entre todos nós. Ali onde estea, pois seguro que era tamén a de celebralo. Agradecementos tamén á presencia do secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, que nos acompaña, Silvia Longueira, do Partido Socialista de Galicia, que ven ca representación do grupo parlamentario. Temos que disculpar a ausencia da vicerrectora da Extensión Universitaria da Universidade de Vigo, Susana Reboreda, compañeira do noso novo académico, porque está no aeroporto de Oslo, ali quedou, está esperando a que a deixen embarcar por razóns técnicas do voo. Por tanto, mandou un cariñoso saúdo. Tamén dos alcaldes dos concellos da contorna, Rois, Catoira, Rianxo, Pontecesures, Valga, Dodro, tamén do representante do Concello de Ourense, do representante da Fundación Penzol,
da Fundación Pondal, da Fundación Barrié, da Fundación Granel, da Fundación Camilo José Cela, entre outras. E se cadra esquezo a alguén e pido disculpas porque, bueno, nestes casos sempre alguén queda sen citar e pido disculpas, repito. Memoria especial e cariño especial para Xulia e Olaya de García Bodaño, que tamén nos acompañan e que estiveron un tempo pois ali de pé, porque a sala estaba chea de xente e non había onde acomodalas. Grazas, Xulia e Olaya, por estardes aquí. E gracias a Amelia, Alexandra e Leonor, que tamén están connosco na memoria de Darío Xoán Cabana. Son dous académicos que foron citados abondo neste acto, pero que non puderon estar aquí. E agradecemento tamén a Moncha, na memoria de Xosé Luis Méndez Ferrín, que tamén está aquí e que acabamos de vislumbrar entre a xente. Está tamén a memoria de Uxío Nogueira e outros moitos, pero, repito, non sinto deixar fora a máis xente. Veciñanza de Padrón e da contorna, que están todos aquí, familia e amizades de Anxo, lóxicamente, porque eso estaba previsto. E a agrupación folclórica Padrón de Ouro, que nos acompañou hoxe, a pesar da chuvia, pois ali estivemos oportunidade de escoitar a alborada e os gaiteiros, as gaiteiras, sobre todo, a mí a que máis me gustan son as gaiteiras, últimamente. A Escola de Navegación Tradicional Dorna polo acompañamento na chegada do novo académico e tamén pola actividade que desenvolven a través da Fundación Rosalía de Castro nas celebracións sempre que todos os anos presenzamos de Enchadiña Brancavela. Bueno, non sei se, repito, esquezo alguén máis, pero para todos é un cariño especial. E a saída agasallaremos un volumen no que se recolle o discurso de Anxo Angueira e a resposta de Chus Pato, que é unha lembranza que levaremos todos desta xornada. Sin máis intervencións, señores compañeiros, non creo que non me esquezo de ninguén, levantamos a sesión dando unha vez máis as gracias a todos.